Ola, hoxe imos xogar. Sabes xogar ao xogo de esta barra? Pois estate ben atento que cho vou a explicar. Hoxe toca xogar a un xogo de auga. Podes xogalo no mar, na piscina do hotel, na piscina da túa casa, sexa do tamaño que sexa. O xogo durará o tempo que ti queiras, xa que se pode repetir moitas veces. Se sodes moitos a xogar, é lóxico que sexa máis largo. Para xogar preciso estar na auga e moitas gañas de xogar e de pasalo ben. Non fai falla ningún material máis. No xogo elimínase a alguén? Non, o xogo é cooperativo e todos e todas vos axudades a que o xogo saia ben. E como se xoga? Imos describir os pasos a seguir para poder xogar o xogo de esta barra. Paso 1. Fago un círculo. Todos facemos un círculo pechado na auga. Paso 2. Elíxese quen empeza. Botamos as sortes quen empeza a dicir accións para facer debaixo da auga. Paso 3. O elixido ou elixida di unha acción. Por exemplo, a acción é bailar e todos e todas debaixo da auga bailamos. Paso 4. Todos e todas cantamos. Esta barra bailando debaixo da au. Paso 5. Para dentro. Metémonos debaixo da auga e nos poñemos a bailar. Paso 6. Respiramos. Cando rematemos de facer a acción, temos que saír da auga dando un brinco coas mans abertas cara arriba e gritando «Guá!». Paso 7. Outra vez. O último en saír da auga será o que agora diga a seguinte acción e volvemos a empezar. Listo, e agora a xogar!